De Ourense a Ribeira, coa súa linaxe do Demo, o avogado ourensán Xosé Lois Brea presentou o seu libro no Ateneo Ribeirense, onde deu unhas pinceladas da historia. A cultura protagonizou a fin de semana en Ribeira, onde tamén tivo lugar a presentación do libro A linaxe do Demo, de Xosé Lois Brea. O autor é un abogado ourensán moi vencellado ao municipio e compartiu detalles da súa obra cos asistentes ao Ateneo Ribeirense. Vai a ser a historia dun personaxe que aúna un pouco o mundo rural co mundo urbano, que é algo que é inherente ao propio carácter do autor. Os escenarios son moi variados, desde Auria, como lle gusta chamar o autor a Ourense, ata os povos de alrededor, que forman parte da súa vida cotiá. O personaxe é un ourensán de pro, galeno de profesión, e ao redor deste personaxe se vai pergeñando pois todo o relato. Invitou a xente a mercar o libro e a mergullarse na súa historia nesta viaxe que definiu de máxica. Que nos trae reminiscencias daqueles contos ao lado da lareira, nas casas ourensás de familia grande, non? Donde ele se criou, precisamente. E o propio autor deu unhas pequenas pinceladas do que o lector pode atoparse entre as páxinas de A linaxe do Demo. Unha homenaxe que se realiza aos contos das lareiras. Dada a edad, pois eu ainda me lembro dos contos das lareiras que se contaban e onde permitían que os nenos estivéramos. Entón é unha especie de homenaxe aos contos das lareiras. A novela ten, digamos, dous espazos temporais. Un espazo temporal máis documentado, que é precisamente un médico que vai á guerra de Cuba, e entón aí sí, efectivamente, está máis documentado históricamente, é un pouco máis serio. O que se dice, digamos, é históricamente certo, se fala dunha batalla, se fala do emprego da cordita na artillería ou cousas polo estilo. Ese médico regresa a Ourense, onde se atopa a súa estirpe. Que na época actual, esta parte xa é bastante máis irónica, descubre, como dicilo, un tanto abrallados que teñen unha xenética tanto do ben como do mal. A eterna batalla do ben ou do mal, é dicir, son, digamos, herdeiros directos do propio Demo. Entón, que facer, que non facer, o conto das lareiras que decía antes, é dicir, esa parte bastante máis simpática, e desenvolvese en Ourense, desenvolvese en Lalín, aquí en Ribeira tamén. Historia que, afirma, conta con sorpresas para o lector.